nos tivera gustado pois facer, pois, igual que hai 5 anos, unha cena conmemorativa que non creemos que se vaya a poder celebrar porque non nos dan as horas do día para tanto. Temos pendiente tamén pois unha exposición conmemorativa dos 30 anos da protectora a través de recortes de prensa, que xa terá que quedar para o ano que ven, porque é imposible organizar e darlle forma a todo iso. Nuestra colaboración se va a basar simplemente en dar visualización a este concierto solidario, en colocar los carteles en los escaparates de los comercios y a la vez en los locales tanto de hostelería como de comercio pondremos los que Ángeles considere unos puntos de venta de las entradas para el concierto. Nesta ocasión que vamos a celebrar precisamente ese 30 aniversario, pois o Concello non podía máis que colaborar con esta iniciativa que, dende logo, agardamos que sexa ben acollida pola cidadanía e que acudan precisamente a estes eventos que se van a celebrar o vindeiro venres 11 de outubro.